Fisioterapia e saúde mental. A fisioterapia en saúde mental é unha área dentro da fisioterapia encargada de recoñecer e tratar problemas físicos asociados aos trastornos mentais. Entre os pacientes que presentan trastornos mentais, pódense observar trastornos somáticos que, curiosamente, aparecen con maior frecuencia. Por exemplo, preto do 70% dos pacientes con trastorno de ansiedade mostran hiperlasitude articular. Outro exemplo é a alta prevalencia da síndrome metabólico en pacientes diagnosticados de esquizofrenia. A esperanza de vida destes pacientes é 20 anos menor en comparación coa poboación xeral, situando os problemas cardiovasculares como principal factor de risco. A fisioterapia en saúde mental abarca un amplo número de técnicas dirixidas a mellorar os trastornos mentais, exercicio terapéutico, terapia da conciencia corporal basal, terapia psicomotora. A fisioterapia en saúde mental mostrou evidencia científica en trastornos de alimentación, depresión, esquizofrenia, condutas adictivas, trastornos de ansiedade. Se nos trastornos mentais os síntomas físicos coexisten coa patoloxía psíquica, é necesario implantar unha abordaxe física que conflúa dentro dun tratamento global, a través dun equipo multidisciplinar. Os diferentes colexios oficiais profesionais de fisioterapeutas e a Asociación Española de Fisioterapeutas en Saúde Mental, AEF-SM, avalan a necesidade de promocionar esta área de fisioterapia co fin de incrementar unha atención máis completa a estes pacientes para así conseguir aumentar a súa calidade de vida e lograr un maior benestar.